o 1 de enero de 1949 detenen a meu pai. Detenen a meu pai, o levan ao día 1, ao día 3, o fusilan sin juicio ni nada. Detenen a ele, era a 2 de Mugardos e 1 de Ares, levan os 4 detenidos porque anteriormente houbera un tiroteo en Mugardos, no bar mugardés hoxe os Enrecas, que iban os guerrilleiros, querían matar o alcalde, que era de colapista. En vez se escapou e mataron a outro en represalia, foi cando prenderon a meu pai e esas personas. E o 3 de enero se fusilaron. Foi miña mãe a levar de desayuno ao cuartel, a Ferrol, e xa se encontrou con que non lle recolleron o desayuno. Despois dos días niñas anduveron indagando e se dixeron que houbera que fusilar na casa en Catabols, e onde le meu pai. Miña mãe xa resisteu e tiveron que levar para casa nun carro de vacas. Uns vecinos a foron buscar un carro de vacas ao muelle hasta a casa. E logo a meu pai os enterraron nunha fosa común os 4 xuntos hasta os días que se ligaron as cousas e os deixaron levantar. Cada un foi na súa. Estuvo 17 anos, en 17 anos non lo deixaron traer por Mugardo. E logo despois empeza o problema con mi madre. Mi madre, meu tío lle pide que non facer unha cova aí nunha finca grande no gas, si le podía ir buscar unha pouca madeira. Entón vai minha madre aos 6, ao Serradero, e meu irmán Juan, que tiña 13 anos, e máis unha vecina. Pero para que querían facer unha cova? Para refugiarse nela. Entonces colleron a cova e anduveron polos mirando onde viña a madeira. O dueño da serrería dixo que a madeira toda era igual, que ele non sabía, pero un traballador dixo que sí, ele sabía que era unha señora rubia, de luto, tal, con vaca, unha vaca, e que iba un chaval e que vivía na Casa da Parra. A Casa da Parra era a casa de meus avós. Entón detuveron a miña tía da casa matriz, a Aurora, e o meu tía Antonio, e as grazadas as levou un primo meu que era da edade de meu irmán, sin comelo nin beber. Pero despois xa indagaron, souberon que fora a miña mãe, ela era detenida, están todos no cuartel encerrados. Entón detenen ao marido da señora que acompañou a mi madre e lle dice: non neves nada porque xa está todo descoberto e nada, non hai nada que facer, xa saben que fuches ti e tal. Entón mi madre lle ven ao capitán e lle dice: pues sí, es verdad que un día al anochecer se me apareció a mi hermano pidiéndome este favor y yo como cariño de hermana e ignorancia de mujer se lo hice. ¿Qué arma traía su hermano? Hombre, yo creo que para una hermana no hace falta traer arma. Entonces xa detuvieron, estuvo 6 meses. Le fixeron un consejo de guerra, que era con toda a militar. E a raíz deso deténnos a vaca e o carro. Estuvo no Cagarrón, en Mugardos, no baixo do concello, non sei tantos días. Un que traballaba no ayuntamiento se dedicaba a recoller as velas das patacas, ellas levaba a vaca. Despois a vaca lle botaron unha multa de 25 pesetas a vaca. Entón tuveron que a quitou un primo de mi madre, sacou a fianza e levou para a casa dele hasta que acabou a condena. A vaca e o carro non poideron ir para a casa.
hasta saleu un periódico en Argentina, porque era, eso xa era un chiste xa. Bueno, total que mi madre botou 6 meses cando veo en libertad. Houve un chivatazo de que na nosa casa había un refugio e que meu tío estaba ali, e como tantas noites que viñan as 2, as 3, as 4 da mañá, cando mellor estaba cando viñan a darche a tabarra a Guardia Civil. Entonces aquel día estaba aí na nosa casa, unha noite chegan ás 3 da mañá, ele estaba ali, ele tiña un refugio que non foi feito, salirán as fotos aí, non foi feito con, era un hueco dunha habitación a outra como unha cámara de aire. Ele estudiou, entrado, tiñamos unha habitación que era onde se colgaba o maízo e o trigo. Ele por aí fixe unha entrada, fixe unha tapiña igual a madeira do falso techo. Esa noite casualmente estaba aí, estaba a filla con nós, que era un ano maior que eu, miña prima Maricarmen, moi valiente, subeu, baixou as mantas donde ele estaba dormindo, ele dormía arriba no suelo, baixou as mantas, as botou todas encima da nosa cama, e eles xa aquel día viñan a tiro frío, pero non deron. Entón, cando saleu do refugio, mi madre e ele abrazados, chorando os dous, ai, miña irmá, que valiente eres. Como non encontraron nada, pasaría unha semana ou así, veñen, nos destrozaron a casa toda, as habitacións eran de madeira, levantaron todo, picaron baldosas. Eles sabían que había, pero non daban, claro. Entón, vai, romperon todo, mi madre colleu a sella de agua, tirou na cocina e lle dixo a un coronel que viña da Coruña, que era malo como un perro. Y dixo, mire, para tirar unha casa non hace falta, empiecen ustedes en unha esquina e aquí non van a encontrar nada. Colleu a sella de agua, tirou aquí, e peguen un tiro e déjase de hacerme sufrir tanto. Bueno, total que non encontraron nada, claro, a casa quedou destrozada. Temos que levar os colchos para arriba e dormir arriba polo suelo, porque hasta levante que as camas romperon, xa non me acordo. Entonces deteñen a mi madre, a levar a presa, como non miraban coa cova, eles sabían que efectivamente algo ali había, pois a deteñen, a levan para, bueno, o cuartel, logo para a cárcel, deteñen a mi irmá maior, a mi irmá Juan, levan ao cementerio de Meá, detuveron a un vecino que sin comelo ni bebelo, o levaron con él, pero máis ben de fingen que matan ao outro, e lle pegan un tiro, a él te digo igual, pero non declarou nada. O tuveron 3 días no cuartel de Luanos, lle deron bacalao crudo a comer, despois lle queren que botaban chorriños de agua nun vaso para que non tiña sed. Queres beber? Queres beber? Bueno, total estuvo 3 días. Esos 3 días eu estuve unha parexa de eu sola, porque meu irmão pequeno, meu irmão José Manuel, o levaron a tía. Me veño unha noite petando pola parte de atrás, eu solina na casa con 16 anos, fingindo que era Pancho, que abría que era Pancho. Yo non le abro a puerta a nadie, que estoy sola. Despois xa dixemos, abra que somos la Guardia Civil. E 3 días comigo na casa, eles dormindo nunha cama e unha outra, así tan cruel. E bueno, despois como foi a relación con esos guardias? Que historia moi bonita. Bonita, sí. Chegaron e me pediron que les fixera algo de comer. Eu tiña unha má queimada, non era para tanto, pero tiña a vendada e dixen que non podía, que tiña unha má queimada. E foron as patacas ao fallado, coceron unhas patacas eles, e as comeron. Se non nos sentimos por ti, pero nos temos que quedar aquí dentro da casa, claro, por si iba Pancho.
bueno, pois é o que hai. Eu empezaba a chorar, me dio, pero porque mi hermano está en el cuartel y no hay quien le lleve la comida, paraban los vecinos, porque yo hacía comida y le iban a llevar al cuartel. Entonces los 3 días veo orden de que se iban y bueno, ya te dejamos tranquila. Era un cabo primero moi boa persona, porque eu sabía vos e mal. E me dixo, ya te vamos a dejar. Eu cheguei antes que eles ao cuartel da Guardia Civil, pero meu irmán se non está morto, se o levaran para casa. E aí ven a historia, pola tarde aí ven o juez, o que levaba o caso de certificado a mi madre, ven a casa e me pido o plano da casa con o constructor que nos arreglou a casa. Pido o plano da casa. O plano da casa non había naqueles tempos, era unha casa que foi comprada bella, se arreglou, había o plano que sale aí, que ahora non a casa nin era así, que despois se reformou. El que quería de dentro levou ao constructor, dixo do constructor, aquí non hai nada, la casa está como cando se arreglou, aquí non hai absolutamente, non se fiou dentro, levou outro de lugar, tamén mirou, non encontrou nada porque a cousa non era feita a propósito. Entonces me di, mañana a las 9:30 de la mañana se presenta usted, eu soliña na casa con el plano de la casa. Le veo que tiña, non tiña outro. Yo le pedí, pero es que non lo hai. ¿Cómo que non lo hai? Pues non, hai, yo que le enseñé ya, non hai outra cosa. Bueno, empezó a facer preguntas, cantas veces veio tirando aquí, cantas veces estuveran na nosa casa, ninguna. ¿Cómo que ninguna? Si ustedes tienen un refugio, bueno, eso lo dice usted, pero yo si lo hay no lo sé. Entonces la voy a llevar para junto a la zorra de su madre para la cárcel. Y después ya estaban de irmán, estaba mi tía Maruja, que también tuvo un balcón en la casa, Porcillo, de Juan, unos padres que non sei por que foi, penso que era porque ele, cando estaba na nosa casa, pasaba para o couto e iba en bote, esa xente vivía a beira do mar. Eu penso que se implicaron por eso, xa non recordo. Bueno, aquilo estaba feito me levan para a cárcel, aí vou por Ferrol, non me lleve 2 policías e me digo, mira, si queres venir delante ou detrás, como eu non me importa, porque como ni robé ni maté, como non sei por que me llevo, chego á cárcel e cando me ve o jefe dos funcionarios que me iba a levar a comida a mi madre, que mi madre non comía nada da cárcel, había que pôr un huevo guisado, había que levar. E me di, e tú? Pues vengo detenida. E me di, e el motivo es, contei, eso me cuántos años tienes, acabo de cumplir 16. Si dices que tienes 15, no te podían detener, pero con la verdad por delante se va a todas partes. Bueno, se fue a cárcel, mi madre desmayóse, estaba mi tía, mi irmán, mi primo, todo, bueno, desmayóse tan, bueno, entonces aí chega o juez á cárcel que quería falar con mi madre para pasar por o despacho. Aí vamos, estará contento. Ahora ella tiene a sus hijos, ya está usted. Le dice que el primero es su marido. Porque usted sabe dónde está su hermano y no lo quiere decir. Le dice, mire, aunque debajo de mi espalda se lo pidiera, nunca lo demostraré. Acababan de coller no couto, que ele refugiábase nunha casa no couto, que mataron ao dueño da casa, e ele escapoules, no medio de 50.000 guardias civiles. E foi ferido. Entonces dixo, porque la sangre que corre por mis venas corre por las de él. E dixo, muy bien, pues mire, el primero es su marido, la segunda usted y los terceros sus hijos. Y dixo mi madre, si le da tiempo, busquen ustedes que son unos cobardes, que se les acaba de escapar
a 50.000 guardias y quieren que lo delate yo, que lo busque yo. Entonces dixo él, porque non sei, xa non me acordo que poñera un Santo Cristo. Ele puxo así, jure ante Dios, e dixo mi madre, non lo hai. ¿Cómo? Era de acción católica, Nacho. ¿Cómo que no lo hay? Y si es verdad que lo hay, las injusticias que está haciendo conmigo y con mis hijos, que hicieron con mi marido y conmigo y con mis hijos, que la pague su mujer y sus hijos. Y luego Santo Cristo me foise correndo da casa. Después oficial Antonio. Es que esto no tiene nombre. Qué bien hiciste. Pois, bueno, eu estuve 3 días presa. Mi madre botou 7 meses en esa ocasión, porque el meu irmán 3 meses. Porque lle dicía que se o delataba xa botaba a que nos botaba todos a libertad. Pero a Pancho o colleron no couto 16 de noviembre, que ven reflejado aquí no libro de Rei. Entonces mi madre ainda votou hasta abril na cárcel, hasta que lle fixeron a xuicio, como xa non había cosas assim. E aparte disso, estivemos retenidos na casa dunha vez 6 meses sin poder salir. A meu irmão pequeno levaba un guardia civil ao colegio que tería 6 ou 7 anos. Eu iba a recoller 6 ou 7, non máis, porque tiña 4 cando fusilaban. Cuando tiña 13, eu tiña 10 e ele 4. Eu iba a levar e buscar. E se daba con un guardia bon, ainda podía salir un pouquinho a xogar. Se non, tiña que estar na casa retenidos 6 meses. Nos tiñan que traer os veciños a comida para os animales que tiñamos, cerdo e vaca e galinas. Nadie se atrevía, deixaban ali no portal e despois se recollían. Tiñamos patacas plantadas e de todo, pero non se podía ir. Unha vez lle dixo mi madre a un guardia: ai, Dios mío, tanto que traballo, porque nos vivimos mi madre non lle quedou un céntimo de paga, porque mi padre se levaba 10 anos en bazar, pero a viuda colleu unha lei que a viuda tiña que ter 45 anos e mi madre tiña 36 cando quedou. Non lle quedou nada. Vivimos do traballo dela. Ela arado, ela carro, ela vaca, ela marea, ela a ribeira, todo nos criou así. En fin, que merecía, mi madre merecía un monumento. Ainda non que despois de toda a nosa historia, ainda despois meu irmão pequeno o levou na sangre xa desde que naceu, nunca asimilou non ter un padre, porque sempre lle dicía a mi madre porque non se casaba, porque todos os nenos tiñan padre e ele non o tiña. Hasta lle propuso que se casara con un tío meu, e lle dixo: pero como me vou a casar con el tío si es el marido de la tía Aurora? Non me importa, pero yo quiero tener un padre, que todos os niños tienen padre. E xo levou tanto na sangre desde pequeno que despois ainda mi madre tuvo que pasar todo. Meu irmán estuvo preso no ano 68 por repartir propaganda ilegal. Despois no 72 estuvo escondido porque cerraron a Bazaña cando Abreu presentouse e xo estaban esperando na porta, xo levaron detenido. Estuvo na cárcel na Coruña, estuvo en Jaén, estuvo en Palencia, e mi madre ainda tuvo que vivir todo eso despois. E cando mellor podía estar, veulle unha enfermedade e morreu. O teu irmán foi sindicalista nos 70 ou nos 60? Si, cando xa estuvo sempre metido nos sindicatos, o maior tamén estuvo. O abuelo de María Iglesias. Mira que guapo.
Pancho? Que mellor Aí está. eles non saben moito quen é Pancho. Pancho é un home que traballa en Bazán e que houve unha huelga do aceite, non sei en que ano sería un ano de tender, que tenderon no 47 sería. Ele xa participou en esa... estaba... Ele non loitou na guerra, non era un neno pequeno. Non, ele fixo a mil. E despois, por parte da muller, tiña tamén, a ver, un cuñado xa estaba exiliado en Francia e tiña outro que estaba na guerreira penso que por aí ele empezou a estar. E despois, como iban detener, botouse ao monte, botou Collel, un gallego, Agueledo, Manuel Bastida, que era alias Sanchone, era alias Sanpacho. E así foi a vida. A muller estuvo presa, estuvo deportada en Valladolid. Os fillos os levaron para o hospicio. A maior levou unha tía, que era un ano maior que a minha, levou unha tía para a Bermeu, que o marido era militar, ali aprendeu Forte Concepción. E os pequenos quedaron coas abuelas, un coa materna, outro coa paterna, pero despois, por darlle a ele, por facelo sufrir, os colleron e os levaron ao hospicio. Os levou o cura nunha moto ao hospicio para Coruña. Cando veu a irmá de Bermeu, os foi a recoller, porque creo que a madre estaba daquel ano, estaba deportada. Cantos anos estivo no monte, Pancho? 6? Pois, desde o 48 estou 54. E na vosa casa estivo períodos longos, non? Me contabas? Casi moitos, porque xa non tiña onde ir, xa toda a familia estaba moi vigilada, moi controlada, non podía ir. Cando xa veu que na nosa casa non podía estar, porque estaba todos os días rodeada, estaba... Pois foi cando foi para ir por Porto, porque o padre o que mataron na casa onde o collían tiña 28 anos. E quería escapar a Francia, non dixeras? Entonces foi, eu pensamos que foi aí a esa familia hombre onde naceu a pedirlle diñeiro, penso que era para marcharse para Francia, pero puxo un día para ir a recoller o diñeiro, pero xa estaba todo rodeado, xa o denunciaron, deron parte, o conocían, e xa estaba todo rodeado xa. Mugardos foi un pueblo moi loitador. Tiña que agora. O día que morreu Franco, como reaccionou xa? A miña familia, pois, como para bailar. Non che parece? Hasta que creo que houve champán. Hasta os nenos bebimos. Un veciño trouxe unha botella de champán e a miña casa foi unha... e brindamos e todo. A ver. Vos tivechedes que convivir toda a vida coa xente que delatara vos ao pai, non? A vivir 40 anos, 30 anos. Casualmente, cando mi madre foi levarlle o desayuno, baixaba un de Mugardos de firmar a morte de mi padre. E as miñas fillas amigas das netas, os fillos, que culpa tiñan os fillos, un veciño fixo unha casa ali ao lado. E vos tiñedes contacto cos outras familias que agochaban os maquis? Si, mi madre, si. Mi madre era enlace, iba e viña aquí, ali, Ferrol, outro lado. Donde, cando Pancho estaba con nós, mi madre era enlace. Non eran membros do Partido Comunista, non?
Eran republicanos todos. Sí, pero xa mira, eu creo que xa militaban, e meu pai tamén. Según fala meu irmá, que meu irmá despois, claro, xa viveu máis a historia e se interesou por rebobinar a cousa. E di que meu irmá, meu pai que era militante do Partido Comunista, e meu tío tamén. E iso, e así foi a nosa historia. E ainda moitas máis cousas. E agora mesmo facería falta unha grabación aí na cama é onde mellor pregolinas. Aquí xa mezclas unhas cousas con outras. Doille moito pensar no pasado. Si doi moito pensar no pasado. Sí, pois mira, xa me propuxeron 2 veces facer un libro. E non fixen. Porque cando foi a hora dos actos de Pancho, o pasei fatal. Fatal. Son hipertensa, entonces además se me vai o sono, se me vai, sí. Ahora desde que Iria me meteu no follón, xa lle dixen, me estás quitando o sueño, niña. Pero bueno, estou contenta de contar a nosa vivencia e a nosa pena. Que ainda quedan moitas cousas no tinteiro. Por que deixou antes que agora xa fomos menos loitadores? Agora? Que Mugardos agora é menos loitador. Porque é verdade. Como ve? Hai que decir, é verdade. Non ve a xuventude moi loitadora. Mugardos, cando no ano 36, canta xente fusilaron de Mugardos, represalias, e todo, e despois meu irmá foi concejal polo Partido Comunista de Mugardos, porque o primeiro alcalde despois da democracia foi o tío de Gabriela, Ángel, que foi o meu irmá concejal, porque meu irmá foi como, non sei, pero uns 12 anos despois cando o Partido Comunista tal que quedou a Izquierda Unida, meu irmá, pois, hasta un ano ou 2 antes de morrer, foi concejal de Izquierda Unida. E non houve venganza, ni desexo de venganza, ni xustiza, houve, non se queda. Nunca mi madre nos... Porque outras di, pois mira, aquel foi tal, foi igual, non, nunca nos meteu o odio na cosa, ao contrario. Sí, mi madre foi unha loitadora. Mi madre merecía algo. Dicías ti que me parecía moi bonito que as túas netas xogaban cos netos ou as netas da xente que tal, e que agora a cousa está olvidada e que é unha cousa bonita, porque o pasado pois pasara e fora desagradable, pero que che parecía ben, porque os netos e os fillos non teñen culpa os fillos nin os netos de lo que pasou. Como que de pertenecer á familia que estou moi orgullosa, moi satisfeita. Todos os guardias civis eran malos? No, decir, había de todo. Claro. Había de todo, porque mira, nós éramos mozos, cando estivemos retidos na casa, e algunos decían, si queredes ir á festa, unha festa cerca, por exemplo, ao Seixo, a meu irmá e min, pois poderes ir, pero, a ver, nas festas algún día tamén había moita guardia civil, porque estaba plagado. Teres que ter conta que non nos deixan non vir dormir a casa. Meu irmán o maior, por exemplo, o maior se iba ao dereito para matar. Eu dormía na casa dunha amiga, despois viña, vigilaba se os guardias estaban, porque como cambiaban os turnos, ao mellor os que nos deixou ir, o outro día xa non estaban. Entonces mirábamos, se estaban por un lado, eu entraba por outro, entraba pola horta, se estaban diantes, se estaban detrás, igual. Pero teño ido a algunha festa estando retenidos. E a mi madre, cando decía que tiña a cosecha plantada que non a podía ir a recoller, lle dicía un, levantes ás 6 da mañá, que desa hora non ven ningún jefe, e vaya usted coller patacas o que teña, que outros, ao mellor, eles tamén o pasaban moi mal, pasaban fame como maestros de escuela, que se solía... Tamén de permitirme sumar os restos
da fosa común, pareceu-me entender. De quitar os restos. Si, aos 17 anos. Aos 17 anos. Estaba embarazada de Carmen. Foi mi padre a Jesús, meu irmão maior. Levantaran os 4, cada un, sí. Fíjate ti que vivencia, que o cura que había era bastante, nos dixo, xa nin avisar o enterrador, nin nada, vos mismos, porque non, ya, meus pais xa morreron unha nena, que tiñamos unha sepultura na terra. E dixo, vos mismos xa o podedes meter ao troixo mesmo a Juan nunha caixinha así de galletas, e eu esperando un sacho e un balde de area, e nos mismos fixemos levantamos, metemos a caixinha ali hasta que fixemos un nicho e recollimos e fumeu unha tina de area na cabeza para botar por encima para que a xente non sospechara de nada. Pois sí, eu esperando a mi irmán no cementerio, e viñeron, como levantaron a todos, colleron un gas na Cristen, que foi xa 50. Pero ainda estuvo 17 anos, non lo deixaron traer, para eso, cando ve o gobierno, o gobierno militar, e non lo deixaron traer. Estuveron 10 días, os 4, metidos nunha cosa como un tino meu e unha tía que nos levantaron, e cada un estaba en hilera, tal. Nesa época, os curas e todo, era como unha mafia, ou sea, era... Cando na miña juventud era jodido, perdonando a expresión da palabra. Ese foi o que levou a meus primos postos, levou non sei na propia morte dele. Un primo meu quixo ir para a Marina, e claro, había que levar os antecedentes. Ele puxo, non poido ir porque ele puxo que era fillo de antirreligioso. E despois, ese mismo cura foi para hombre, que era da lá de hombre, e deixou embarazada a unha prima de meu primo. Daba de clases particulares e embarazou. Ela vive, é a muller tamén, que despois casou-se con a clase de cura, casou-se con ela. Ese foi, despois, claro, se ibas á misa, pois xa te tiña fichado. Eu, por exemplo, non iba alguna vez, pero porque había que ir. E que opina da situación actual? Que hai moitas familias que non poden levantar e sumar os restos dos... Sí, tanto. Mira Guillermo Gallego, que recolleu a todos os seus, e trouxo felices para mugarlos que non eran ainda os que mataron co irmá, con Juan, estaban todos nunha cosa. Trouxo a todos con mugados, porque a mellor a familia que se morreran ou tal, non o reclamaron, pero os trouxo, eso, ainda acabo de ler un libro agora bueno, nos Atos de Pancho hai un libro que se chama non me sabe, e ven a historia de Guillermo, porque mi madre era nazis de aquí, trecados pa aquí e pa ali. Éramos unha familia que nos relacionamos moitas, despois a madre xa, claro, cando as fillas se botaron ao monte xa foron por País Vasco, pero con todo tiñamos moi bons contactos. E Guillermo, cando foi buscar as cenizas do irmán Juan, que o mataron un monte aí en Lugo, pois trouxo os dos compañeiros tamén, as ten aí no panteón dele, no bar. Foi buscar as da irmá a pequena que morreu en Francia,
foi na recoller todas as da madre e dos irmás que morreron no País Vasco, ten todo recollido aí. Esa é unha historia preciosa. Bueno, yo te quería preguntar si cuando usted era una niña de 15 o 16 años, ¿cómo vivió el que sus parientes más cercanos, sus padres, su madre, sus tíos, sus vecinos, estuviesen en la cárcel? O sea, ¿qué hacía usted? ¿Qué podía hacer? ¿Con quién vivía? Y todo. Y yo, pues sola. Y mi hermano el pequeño lo llevaban ando por mis tíos, una tía que tenía naves, una tía paterna, era más bien para los tíos. Y yo sola en casa. ¿Y cómo subsistía? Pues porque mi madre trabajaba y teníamos gallinas, teníamos vaca, teníamos leche, teníamos huevos, patatas de comer, que, o sea, para comer nunca nos faltó, pero del trabajo de mi madre. Después mi hermano, el mayor, entró en Mazán, también con 14 años. Un pequeño también con 14 años. Pues cuando mi hermano entró en Mazán, pues bueno, ya mis hermanos valían para estudiar unas buenas carreras. Falta de medios, no pudieron. Se prepararon para... El mayor tenía 13 años, ya mi madre lo quitó del colegio público y lo metió en una clase particular para prepararse para Bazán, y con 14 años entró en Bazán, pues ya, aunque ganaba poquito, pero era una ayuda. ¿Le costó mucho asumir la situación? Es decir, me imagino que usted es su niñez, me imagino que habría sido una infancia difícil y tal, pero el momento complicado de verdad llegó con 15, 16 años, imagino. Entonces, llegó... A ver, quedé sin padre a los 10, y ya hasta los 17, a temprana edad. Hay una historia muy bonita del sueño que tuviste de tu padre. Ay, sí. Es una historia muy bonita. Sí. Vivíamos en la casa, en esta casa que vivíamos. En casa, cuando prendieron a mi padre vivíamos, estaba arreglando casa. Y una noche yo dormía, era una casa que tenía 2 habitaciones y una sala muy grande. Y en esa sala estaba mi cama. Mi hermano el pequeño, después de dormir con mi madre, que quedó pequeñito, sin padre, y mi hermano el otro. Y una noche tuve que hoy digo que fue real. Tuve un sueño que vino mi padre, yo vi venir a mi padre por la sala, tal con la misma ropa que lo vi ir con los guardias cuando lo llevaron detenido. Vino, se sentó en mi cama, me dio un beso y entonces se marchó. Y yo en ese momento desperté y empecé a llorar. Y se levantó mi madre y me dijo, ¿qué te pasa? Acaba de venir papá. Y me dio un beso. Ella me dijo, pero imposible. Como mamá, sí, es verdad. Y no me dices que no, que es verdad. Y para mí, aún hoy es real. Para mí aquel sueño fue una realidad. Nunca olvidei, porque foi real, e hoxe si teño que digo que sí, que foi verdad. O vinir con aquel abrigo azul marino según o vinir no medio dos Lembras moi ben o momento que o viches por última vez? Sí, igualito. Te describes moi ben. Sí, igualito, vestido igual, e hoxe non estou vendo jamás. Porque meu pai non é para decir, pero poderes preguntar, era unha persona moi querida, moi traballadora, moi... Porque mira, o día que trouxeron a mi madre no carro de vacas, na nosa casa houve xente de dereitas, de esquerdas, aquilo foi unha cousa así. Mi madre estuvo 15 días sin poderse levantar da cama, se le coagulou a sangre e agotou o cuadro. Aquilo foi unha historia. Se me acordo que un que era militar, que era noso vecino, a mira aquí, pois daqueles exatos velatorios, bueno, aquí non me resolves. Se facían nas casas, se tomaba café, de copas, de cuñado, de que fora. Que o militar estuvo toda a noite con mi madre, sin ter medo a represalias, nin a nada, porque aquela se levábanse a por qualquer cousa. A casa estuvo chea de xente e os veciños maravillosos.
Eu coas miñas amigas nunca tuve problema ningún, porque despois de matar a Pancho mi madre ainda botou meses na cárcel e as miñas amigas viñan dormir comigo. Nunca tuve problemas nin cos nenos, nin coas nenas e meus irmás tampouco, jamás da vida. María tiña unha pregunta sobre o Lavazán. ¿Cómo trabajaban ya con 14 años? Con 14 años. Hasta que mi abuelo se retiró ya solo desde los 14. Desde los 14 años trabajó. Después en el 66 o por ahí se fue a trabajar.